Non todos son malas novas, como ti dicías, abriu a campaña do percebe do Roncudo, coñecido como o mellor percebe do mundo, e nós quixemos estar ali para coñecer de primeira man como foi o comezo desta campaña, unha campaña que vai durar 6 días en na que os percebeiros e percebeiras van poder coller con sorte 6 kilos diarios do mellor percebe do mundo. Como son as expectativas para esta campaña? Malas. Pódese dicir que o mellor día de traballo era hoxe, en relación ao tempo. Mañá xa entra unha borrasca e xa dá 40 nudos de vento. O malo de hoxe é que a marea foi ás 8:30 da mañán e tes que empezar unha hora antes, unha hora e media antes da marea. O que nos facía traballar de noite tuvemos que esperar a que abrir o día. Solo traballamos unha hora. Para jueves e viernes bastante malo e a hora lunes tamén xa estaba marcando 5 metros. Os días de aproveitar era hoxe, mañá e pasado e nada, non vai poder ser. Había moito mar, pero bueno, contábamos que nos deixara menos. O sea que ainda traballamos máis ou menos a justo, entre comillas. Fixamos o que pudemos, va. Eran as 9:20 e ainda prácticamente non se vía. A marea era as 8:20, entonces traballamos o que nos deixou. Empezou a vir a marea para arriba, seguimos un pouquiño tamén, pero, bueno, en fin, o caso non levar un golpe, non? Germán, como foi o día de hoxe, primeiro día de campaña? Bueno, ben, esperaba que fora peor, a verdad. Que expectativas tedes de cara á campaña? Malas, a verdad que moi malas. Moito mal tempo e non creo que deixe traballar nada ben. Eu veño eu mas meu irmán, somos dous e podemos ser que raspemos un top entre os dous. Queríamos salvala a ver se nos cambiaban o período de descanso semanal e venderíamos 90 do 21, 22 e ainda tiñamos unha pequeniña salvación. Pero está nas mans da Consellería e a ver o que nos contestan hoxe. É unha pena que non nos deixe traballar para coller unha calidad un pouco para abastecer o mercado de bo material, non? Que suba o precio, claro, lógicamente, non? Pero bueno, hai que as condicións son as que son para todos, non é solamente para nós, non? Así que traballar tranquilamente o que nos deixe, se un par de kilos, 3 kilos, o que sea, non? A de levar precio igual. Que é percebe medianiño, percebedor roncudo, percebe testo, con carne, con sabor, rojiño. A ver, este percebe non debería de baixar igual dos 140, 150 euros. O precio bo para vos ese, 140, 150? Millorado de 300. Home, non é un percebazo da hostia, pero é interesante para as fechas que estamos, vai. Estas fechas é crucial para a vida nosa. Faz, o mellor nun día faz o de todo febreiro, o de todo enero. A verdad que é unha das peores navidades que recordo. Cadrando miércoles, Navidad, xa nos corta todo. Quería mandarlle un abrazo á familia de Jonathan, un mariscador compañeiro noso que falleció onte. Sabemos que está aquí, que levaba salitre nas venas. É así, deixounos na peor fecha. A ver, vexamos que está a chegar agora mesmo ao Porto de Carril. Javier, se acaba de chegar agora a Xénero. Agora botou na peneira, todo japónica xa separou, el xa escolleu que o berberecho e tal, xa ten separado en outro lado, e agora bota só a japónica na máquina. Por tamaño se selecciona. Vamos a botala, a que lle dean un meneo. Aí botas pola tolva, botas o marisco, Sí. e van saindo polas tuberías estas, e sale primeira, segunda, terceira e cuarta, que é a que non vale, que vai de volta para o parque, para o viveiro.